Chegando ao remate da legislatura, o goberno de Muros ve prácticamente cumprido o seu programa electoral. A maioría de actuacións previstas están concluídas ou a piques de iniciarse. A alcaldesa de Muros, María Xosé Alfonso, chega cos deberes feitos ao remate da legislatura. Boa parte dos compromisos que levaba o seu grupo, Compromiso por Galicia, no programa electoral, foron xa cumplidos ou están a piques de selo. Segundo explicou a rasedora Murada, será a primeira vez que haxa que modificar os programas electorais ou ver cumpridas eternas demandas. A verdade é que temos unha, unha parte moi importante do noso programa electoral cumprido. A verdade é que si, hai defeito nas próximas eleccións municipais, por fin, por primeira vez, vai haber que modificar os programas electorais. Os programas electorais dos partidos políticos en Muros eh, levaban sendo prácticamente iguales en varias convocatorias de eleccións, porque sempre se pedía o mesmo, eh, Rocha, Cine París, Paseo de Esteiro, Praza do Cristo Dental, e por fin en esta ocasión vai haber que modificar todos eses programas electorais, porque están feitas ou eh, aprobadas prácticamente todas elas. O paseo de esteiros é unha realidade, o saneamento da rocha é unha realidade, as melloras no cemeterio da Atalaia, este acto de replanteo feito en pouquísimos meses, dous, tres, vai a ser unha realidade, o Cine París eh, está xa aprobado no pos do ano pasado, a Praza do Cristo igual, está pendente de licitación, e así podería seguir con bastantes máis obras. Ou xa feitas ou aprobadas, a inmensa parte parte do que levábamos no programa electoral en cuestión de obras, pois chegamos cos deberes feitos e cumpridos. Logo da realización de actuacións moi demandadas, agora están a piques de iniciarse varias actuacións na Rateira, en Louro, en Esteiro, actuacións importantes para a veciñanza. En concreto, en Esteiro vai reurbanizar a zoa ao tempo que se solventan problemas hidráulicos. O mesmo acontece coa Praza do Cristo de Talsa aprobada falta os últimos pasos da burocracia que a empresa entregue a documentación para poder asignar o contrato, pero esa tamén xa está prácticamente rematado o proceso burocrático unha obra a desteiro tamén importante, en este caso, eh, arregla os problemas que hai coas, coas eh, infraestructuras hidráulicas, aguas de pluviais e saneamento, e ao mesmo tempo se aproveita para reurbanizar a zona de arriba, a superficie, as aceras e os aparcamentos. Esas aceras levan así máis de 30 anos, están moi deterioradas, entón é unha obra destas que se fai de abaixo a arriba. O Cine París, a Praza do Cristo de Tal, a Rocha, o Paseo de Esteiro, son xa actuacións aprobadas ou mesmo realizadas. Dende a Alcaldía preparan xa as obras a incluir no post-2018.